posibles contaminacións. Graciñas. Gracias. Qué importante, gracias Fátima, para nuestra tranquilidad de tomar todas estas medidas. Saben que as imaxes, a verdade, son bastante impactantes. Temos xa do outro lado o noso doutor, doutor Iago López, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Bueno, dado que son así bastante impactantes estas imaxes da bacteria come carne, doutor, claro, como recoñeceríamos que estamos infectados? Cales serían como eses primeiros síntomas? Mira, é bastante sinxelo porque ninguén que teña unha ferida causada por Vibrio vulnificus vai ser unha ferida feita en Galicia. É dicir, esta bacteria vive en augas tropicais, augas salgadas e tropicais. O nome ese de bacteria come carne, ninguén en medicina lle chama bacteria come carne. É un nome que algún sensacionalista norteamericán deulle ese nome porque así vende máis periódicos e consigue máis clics na súa... Pero penso que a primeira medida para tranquilizar os galegos é saber que esta bacteria ten dous formas de infectarme. Unha é, se me fago unha ferida bañándome en augas tropicais paradisíacas, sí, efectivamente, unha ferida que parece unha ferida normal e de repente empeza a evolucionar a unha fascite necrotizante, que, bueno, que se queremos poner un nombre morboso, podemos llamarle nome de bacteria come carne, pero se che morde unha persoa, que é algo que che pode pasar como médico nunha guardia, que veña alguén bébedo e agresivo e che morda, tamén os estreptococos da boca tamén comen carne, tamén te crean unha infección dese tipo. Entón, ante unha ferida sospeitosa, debemos tener higiene de herida e medidas sanitarias. Pero aquí estamos mezclando churras con merinas, porque o outro problema é cando eu inxiro esa bacteria. Esa bacteria, que se chama Vibrio vulnificus, é un pariente moi cercano do Vibrio cólera, que causa o cólera. Entón, cando unha persoa toma unhas ostras, que tal vez sexa a única forma de poder contraer un galego a enfermidade, que teña unhas ostras importadas do Caribe ou de algún sitio así, o primeiro que vai ter é unha diarrea inolvidable. É dicir, porque vai ser unha experiencia impresionante. E certas persoas moi concretas, persoas que teñen inmunodepresión severa, persoas que teñen problemas co metabolismo do ferro, porque non sei por qué ao Vibrio encanta o ferro, entón a xente que padece hemocromatose ten infeccións moito máis agresivas. E xente con hepatite sí que pode desenrolar un shock séptico, que é unha patología letal que che mata en poucas horas e non dá tempo a que se che pudra a carne ni nada porque é unha infección terrible. Pero realmente penso que os galegos podemos estar moi contentos, o sea, moi tranquilos, porque temos unha noble tradición que é cociñar o marisco que nos comemos. Entón, unha persoa que tome mexillóns, que tome ameixas, etcétera, etcétera, eu non coñezo a ninguén que lle dea unha auguiña e xa os teña. É dicir, a toda a xente que coñezo coce ben os mariscos que vai tomar. E sobre todo, cando imos a comer fora, doutor, acabamos de velo aí, non? Todas as precaucións sanitarias que toman. Pero, tendo en conta que estamos ante unha alerta sanitaria a nivel europeo, que a verdade é que hai máis casos en Estados Unidos, zona de Florida, entendo que por esas augas mornas onde habita esta bacteria, pero claro, por curiosidade, como se trata, dicir, unha vez que alguén contrae esta bacteria? Normalmente, cando unha persoa ten unha infección deste tipo, se é por vía alimentaria, a infección parecese bastante unha salmonelose. Entón, cando unha persoa ten unha diarrea con fiebre alta e ten o antecedente de tomar marisco, normalmente a tratamos con antibiótico, porque danos igual que sea o Vibrio vulnificus, que sea o Vibrio cólera ou que sea unha salmonela. Hai que matala porque se non mata o paciente. Entón, realmente, os protocolos actuais de medicina consiguen que, inda que non... Porque eu non penso nesta bacteria cando trato unha diarrea, pero teño claro que se hai unha diarrea con criterios de gravidade, sobre todo porque é febre alta, hai un risco importante que sea unha diarrea bacteriana e que haberá que tratarla con antibiótico. Pero insisto, en Galicia é moi difícil contraelo porque tomamos marisco galego e cando é de fora nos olvidamos de que a Consellería de Sanidade ten a un corpo de veterinarios e outros técnicos que fai un traballo ímprobo para garantir que os alimentos que nos tomamos aquí en Galicia pasaron por controis, é dicir, toman mostras dos moluscos que importamos, os someten a cultivo, comproban que non ten algún tipo de bacteria, e se a ten, o retiran do mercado inmediatamente. Entón, isto, máis o que dixo o vendedor do mercado de abastos, que ten toda a razón do mundo, a conservación da cadena de frío, a trazabilidade, dan garantías tremendas. É dicir, eu conto con xubilarme sen chegar a coñecer a ningún galego que haxa tido unha infección por Vibrio vulnificus. Eu penso que os galegos podemos estar bastante tranquilos, ao menos co que respecta a esta bacteria. Outras cousas non sei, pero co que respecta a esta bacteria, eu penso que podemos estar moi tranquilos. Encántame falar contigo, porque non pode ser máis clariño, creo que asenta ademais, pois bueno, porque logo
lee estas cousas, Iago? Porque logo atópanse por internet, nos digitais, nas redes sociais. É importante lanzar estas mensaxes tranquilizadoras. Moitas grazas sempre por atender a chamada do termómetro. Nada. Bueno, pois xa todos máis tranquilos con respecto á bacteria come carne. Pasan 11 minutos das 12 do mediodía, que tal se nos metemos no mercado a ver que nos recomenda mercar Santi Cachadas. Hola, Santi. Moi boas, que tal estamos? Todo ben? Hoxe vou vos decir, como sempre, a nova sección que temos de o peixe que o peixeiro non levaría. Pois fijaros no que eu non levaría hoxe. Pero ten